O Imperio está moi preocupado co que está pasando na provincia galaica. Un individuo non deixa de dicirlle a que non queira escoitar que Galiza merece un estatuto de nación. Non deixa de reclamar máis autogoverno. Un individuo que di que Galiza nin se vende nin se enruga. Que di cousas tan graves como antes mortos que escravos. Queremos la cabeza de ese individuo. Sabemos que está entre vos. ¡Falade! Eu son Anxo Quintana. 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 Bueno, tampoco é para poñerse así.